Sí, Roberto Fariña, presidente da GADE, Asociación Galega de Decoración e Comercialización de Mariscos. Contanos para que sirve este acto, antes de nada, a que obedece, digamos. Ben, bueno, primeiro, moitas gracias a todos por estar aquí. Este acto ben, pois, para fomentar o consumo do produto da pesca, da marisqueira e acuicultura de Galicia, un produto que vai cunha caída no consumo que estamos detectando nos últimos anos, máis alá, acentuada pois, neste primeiro trimestre debido pois, en parte a aquelas desinformacións dadas a raíz dos peles. Queremos garantizar e seguimos garantizando que o produto de Galicia un produto totalmente seguro, un produto que goza dunha enorme calidade e sobre todo pois, determinado porque Galicia ten a mellor calidade de aguas de toda Europa. O que si buscamos é manter a Galicia como proveedor a nivel nacional do marisco, do mexilón, da ostra, de todas estas especies que están salindo das nosas costas a diario, e pedirle tamén pois, ao Goberno de Madrid que, por un lado, teña en conta esta campaña a nivel nacional, a campaña Consume do Noso, unha campaña que vai dirixida ao público galego e ata onde podemos chegar, pero necesitamos unha campaña de concienciación a nivel nacional e tamén volver a solicitar outra vez, como vimos facendo durante todos estes últimos meses, a rebaixa da carga impositiva dos produtos do mar e que se equiparen con os produtos pois da terra. ¿Puedes comentar un pouco en que consiste esa campaña? Bueno, esta campaña vai dirixida sobre todo a través de show cookings que irá pois, recorrendo toda Galicia. Aparte destes show cookings, levará estas campañas en redes sociales, en medios de prensa, en medios telefónicos, por suposto, tendo en conta a calidade, a sostenibilidade do produto galego e a importancia do que é na dieta o produto do mar. ¿Irá por las ciudades, las 7 ciudades o tamén localidades máis pequeñas? Tentaremos leválo ás grandes cidades e tamén pois ás comarcas principales de toda Galicia. Para que obedece a súa presencia aquí. Bueno, pois como non, obedece a agradecerlle en este caso a GADE, a todos os seus asociados que fagan esta campaña de promoción de produtos do noso mar, de produtos do noso, que como ben comentou Roberto, pois son os mellores produtos que hoxe en día se poden atopar no mercado, produtos alimenticios e produtos do mar. Creemos fundamental as campañas de promoción como as que hoxe se están aquí a presentar. Está a facer todo o sector, hoxe fai na GADE, como leva feito pois, outras asociacións e organizacións sectoriales do mundo do mar, como está a facer tamén a Consellería do Mar continuamente. Eso sí, nos falta un pouco o apoio desa campaña estatal, que tamén vai na línea de seguir consumindo produtos do mar, que son produtos que, por un lado, teñen moi baixa huella de carbono, teñen moi baixa huella hídrica, por tanto estamos a falar dunha proteína que é moi sostible cando estamos en un mundo onde se mira e se está buscando cada vez máis a sostenibilidade. Por tanto, estamos e atopamos coa proteína ideal. E, por outro lado, sabemos que é unha proteína que é saudable. Así o dicen todos os nutricionistas, todos os especialistas, e, por lo tanto, tamén é outro punto a favor desta proteína do mar. E, por outro, sin dúda ninguna, é unha proteína do mar e que forma parte dunha dieta atlántica, a nosa dieta, que é das dietas que, digamos, máis saudables e que, por outro lado, garantiza unha esperanza de vida superior. Tamén hai datos que corroboran esta cifra que estou a dar. Por lo tanto, todos son beneficios dos nosos produtos do mar. Dos produtos do mar, por un lado, pero dos nosos produtos do mar. Tamén é certo que, ás veces, cando se fala, e tamén se comentou aquí, e se desinforma, como tamén pasou a principios deste ano, se fai un flaco favor a un sector cando somos poseedores do mellor océano de todo o planeta
e iso é outra realidade. Por lo tanto, orgullosos do noso mar, orgulloso dos nosos mariscadores e mariscadoras, dos nosos pescadores, da nosa xente do mar, da nosos depuradores, da nosa produción, comercialización. Galicia, ao fin e ao cabo, non se entende sin a nosa identidade marítima. Temos que seguir traballando por ela, temos que sentirnos orgullosos dela, e este é o camiño, promocionar o noso, e o noso, en este caso, con esa sensación e con ese sabor a mar que sempre estamos a decir e que é certo. E, polo tanto, en ese sentido, pues, aplaudir esta campaña e seguir tamén demandando que esta campaña seña feita por a Administración Estatal, que esa baixada do IVA, para que tamén a xente se anime a consumir máis pescado, por favor, que tamén escoiten o sector, que escoiten a Consellería, a Administración Autonómica, pero sobre todo o sector que o está a demandar continuamente, pero nós, mentre esas non somos obedecidos ou non son respondidas estas preguntas nosas, pois seguimos promocionando e divulgando as bondades destes produtos. ¿Hay algún cálculo hecho de cuánto ha caído el consumo? Bueno, hai, en este caso, cifras que igual proceden de pouco de meses pasados. Bueno, falar de unha baixada cercana entre o 10 e 20%, pois igual é fácil que andemos en esas cifras, pero bueno, eu creo que estamos intentando revertir esa situación e, sobre todo, cando nos diriximos e facemos estas campañas, estamos a dirixirnos sobre todo a xente nova, a xente que vive igual nas cidades, que non é no noso caso os galegos, que ben sabemos o que temos, pero igual a xente das cidades, a xente nova ten que saber e darse conta que temos unha proteína de altísima calidad, moi saludable e que eu creo que ten que formar parte das nosas dietas, ou sí, por lo tanto, sabemos que hai moitos competidores nos produtos alimenticios que hoxe en día se ofrecen no mercado, pero non que nadie escape a unha realidade, e é que a dieta atlántica é, digamos, das máis boas, das máis saudables que hoxe en día se atopan e se poden disfrutar, e ademais con ese dato tamén que tamén está aí, que é unha dieta que leva consigo unha esperanza de vida superior. Poblacións como a galega, como a xaponesa, son poblacións que teñen unha esperanza de vida superior a outras, e en ese caso, sin duda ninguna, que fai que eso seña así, esa dieta de pescado, que é o que estamos habituados todos os galegos, pescados, mariscos, frutos. Esa baixada de consumo podese deber a que a oferta é menor, entonces a demanda sube o precio. Bueno, creo que a oferta sigue sendo moi alta en todos os sectores, produtos, acuicultura, mariscos, produtos do mar, extractivos, pesca de baixura. Eu creo que falta promoción e falta ese guiño, como ben comentaba o presidente da GADE, ese guiño do goberno estatal, para que esa campaña chegue a nivel nacional, e a xente sepa que hai uns produtos que son os nosos, que están aquí no noso litoral e que teñen unha altísima calidad. Iso é o que falta información e que realmente a xente sepa que temos unha proteína que está aí e que moitos igual non están disfrutando dela porque igual non a conocen ou a desconocen. Igual tamén pode haber algún dato, algún motivo de que ás veces a preparación, a preparar pescado en algún caso seña dificultoso, pero tamén as nosas empresas, a nosa xente tamén está pedindo no mercado elaborados, produtos transformados que están e que facilita moitísimo tamén a súa cociña, tamén para estes show cookings que tamén en estas campañas nos acompañan, tamén axudan a que eso seña así. Falta promocionalo, que a xente sepa que realmente temos aquí un produto de altísima calidad. E en ese caso, de verdad, o goberno do Estado tiña que tomar cartas no asunto e difundir, e divulgar e acompañar en este caso a xente do mar para que o consumo dos nosos produtos se seña cada vez máis.